Dulce, noraboa, como foi a proba? Correu muito bem, foi a primeira vez que vim cá à Espanha a competir, ainda não tinha vindo cá, mas vou muito satisfeita, gostei muito do percurso em si, está tudo muito bem organizado. Embora a entrega de prémios é que é um bocadinho tarde, mas está tudo muito bem organizado. Para o ano, se puder, venho cá outra vez. Gostei muito da prova em si. O circuito ben? Sim, está muito bom o circuito, não é um circuito muito pesado, está excelente, está bom. Jerónimo, gañador unha vez máis, que valoración podemos facer da carreira? Pois eu penso que a de unha organización que saca o único cross que hai en Galicia, con moitísimo traballo e parece que non todo o apoio que na miña opinión merece, non? Unha comunidade como foi Galicia, que era referente non só español, sino europeo do campo a través, é a única carreira que se molesta e que xa dura moitos anos, que é o Belarmino Alonso, pois eu penso que merece moito máis apoio do que ten. E no Deportivo, pois un circuito bonito, que xa é dende hai anos o mesmo, vistoso e con bastante público. Eu penso que a carreira, pois, con todo o esforzo que conleva, pois merece todos os aplausos, non? Vale, Graciñas. Bueno, o Belarmino Alonso é un cross que leva 29 anos de edición, que eso quere decir que xa está moi instaurado, é un bo cross. Este ano foi maravilloso porque bueno, a pista estivo extraordinaria, este ano non hubo choiva, outros anos chovía, e despois a nivel deportivo moi ben, Pedro Nimo, gañador senior, moi ben, e logo tamén o Porto, o ganador promesa é un rapaz de pista, pero que ten moitas posibilidades de futuro, e aquí é un cross que ano tras ano vai consolidándose, leva moitos anos e cada vez mellor. Sí, lamentable, porque ademais hai que ter en conta que o atletismo galego é precisamente un dos deportes onde máis olímpicos hubo. Hai que recordar que aquí tuvemos a Carlos Pérez, Álvarez Salgado, en fin, Carlos Adán, que acaba de participar agora con 40 anos e sigue participando, que é un exemplo para os mozos, o mismo que Julia Vaquero e Soledad Castro. Sí, bueno, como sabedes, Sandra Mosquera vai participar nos Campeonatos de Europa o próximo domingo en Touro, e de aí que hoxe non pudera correr, porque está preparando o Campeonato Europeo. Moitas gracias. A ti.